Porque eu teño que transformar nunha señora, entón teñome que empapar, que ti me ensines, que se cuece Sí, allí. pero cousiñas moi suaves. Cousiñas suaves. O cotilleo deses así fuerte, non. Como é o cotilleo fuerte? Eu que sei, falar mal da xente, eso a min eso non me gusta, Porque para criticar forte, Bueno, xa temos as famosas xa das temos revistas. as revistas. É para eso un pouco, non? O das revistas eso é tremendo. A xente que ve aquí sabe todo, non? Os datos no, todos. e ademais comentan entre elas. Como o fútbol os homes, elas Sí, o... igual. É que como fan? Din, mira, dices a fulanita, oi, pois esta, fíjate, xa dixo que tal, agora ou que cambiou de mozo, ou que xa non quere aquela, ou que xa non quere ir a este programa, ou que vai ao outro, todos saben. Eu, que ollo, xa me fai falta escoitar a Es que revista. xa sabes. Totalmente. E poñese debaixo desos secadores que son un clásico. Ai, A falar aí. pero aí non pode. Porque non se escoita. Aí non se escoita. Entón, eu xa lle meto unha revista na man. Pero vasme poñer mechas, dicía. Non, non che poño nada. Poñas mechas, umas Poñoche aí 4 tubos, se non queres poñer mechas. Mira, mira que estilos, Mira, es como era. Me parecía Jesucristo. Mira como está ahora. Bueno, está mellor. Pero leva uns reflejos todo pro pelo, non che parece? Pero que son reflejos rubios, loiros. Bueno, pódense poñer máis cargados, menos cargados. Ti vesme a min con mechas... Ai, aí dúas mechiñas non che fai mal ningún. Vou poñer a falar como unha señora xa, María Teresa. Sí. Estou acá, mira, teño as varices inflamadas, chica. Ti eres ainda moi nova, como vas a ter esas varices Igual nas vou pernas? ter, mira que barba teño, igual que a miña abuela, Casilda, que xa tiña barba. Non Será verdad eso, non será certo, non será certo. É verdad. Como está a auga? Ai, que está estupenda. Está moi quente? Non, está estupenda. Pois aí outro día unha noticia que dicía que a capa de ozono está abríndose un montón por culpa da laca das perruqueiras. Ai, pero a min con eso non vai. Ti non utilizas laca? Eu utilizo laca ecológica hai moitos anos. Como a laca ecológica? Non ten spray. Oh, estaba quedando xa dormido. Non me extrae eso que non che dei un masaje como de Ormander. Que isto é como un bálsamo. Un bálsamo. Exacto. Mira, xa peinas e non tes aí rollo ningún, non tes nada. Ai, non teño os rizos xa. Bueno, ti necesitas un arreglo por detrás que mete medo, Por que? Como tes ese pescozo tan peludo? Porque son así medio lobisome, María Teresa. Pero, Teño moito pelo. Unha cousa, un pouco Home, guapa, que teño que ir á comunión da nieta. Sí. Que tes que? Ir á comunión da miña neta. Pois xa gastache o cartiño, Eu carto todo, chica. Empezas por o traxe, despois os zapatos, despois o bolso. E despois o peinado, porque a ver o que me cobras ti. Vou parecer unha ovella, por salir de aquí con estos rizos, María Teresa. No, despois queda bonito, Sí, queda así, Quedache que vou bonito. parecer Simon Garfunkel, pero bueno. Que estamos lle un produtiño así para que lle dure un pouquiño máis, pero vouche poñer unha cousiña aí na cara para que non che vá a Pero pasar, isto, pero como se fose un antidisturbio. A ver. Home, así chas. E agora... Poñemos unha rede. Unha rede é o máis da señora do mundo. Ai, que maravilla, chica. Ois, ti se non chegas a ter as barbas, con un peinadiño así, a eses ollos que tes, xa case te confunden con unha chica. Unha chica, non? Isto é para xogar o ping-pong tamén. Agora tes que vir para aquí. Ai, vai, vou. Bueno, por favor. Espera, que che vou subir. Pero non se escoita Ai. nada. A que non? Nada. Toma. Ai, que maravilla, gracias, Espérate, Mercedes. Ai, ahora sí. Pero esta rapaza está embarazadísima. Esa non é conocida, que eu non xa conozco. Pois non, pois aquí está, ten as páginas centrales, toda escarranchada de pernas nunha bañera. Cando se pon así é porque está de bomber. Ala, vente. Ah, xa acabou. Oh, que a gusto estás Aí aí, está, o máis, cantiño, Ti agora vas a mirar un pouquiño. Vale. E despois a ver si... Se aprendo. Aprender como Dios manda. Amparo, ti fíaste de min, non? Sí, home. Ala, ahora colles así un cachiño, así como collín eu. Agarra o pelo así por aquí. Isto é como unha cirugía, Ai, prácticamente. Pues van moi ben porque está o pelo un pouco... Xa está. Eso. Agora vai peinar. Así. Aí. Peina así o pelo, ti sin medo. Bisturí? Bisturí. Aí vai o bisturí. E como che dixen eu antes, mételo aí, vas tirando así, tirando Que me aí, enrosca así. Eu son un Moi cirurxano. ben, moi ben. Moi ben, moi ben. Ai. Pero... É que eu estou sudando aquí. Colléchelo un pouquiño... Amparo ríse de mí. Amparo, está Teño a súa pasando vida, de teño a súa vida nas maravilla. miñas mans. Bueno, ves? Vas mellorando,
Merezome... Pero o malo que tes é que te pos nervioso. Es que, mira, parece que non me Pero puedo... reláxate aquí un Non me pouquiño. podo manter en pé. Reláxate Non sei aquí por un que caín pouquiño, aquí un pouquiño. Esto é o que eu quería. Esto é o que eu quería, María Teresa. Como che gusta, Fáltame unha cousa. A revista. A revista. Isto entretente moitísimo. Isto sí, porque mira, non entendo se hai que miralo así ou así xa, este peinado. Bueno, aí tamén tes un pouco de razón, Porque isto non entendo moi ben. Eu vou atender agora ali a Amparo. Ai, vale, pois quedo aquí relaxadamente. Relaxadamente. Graciñas, María Teresa. Ai, Dios. Ha de ser así. Buenas tardes. Moi boas tardes, Basilisa e Teresa. Teresa, sí, señor. Podo pasar? ¿Puede pasar? Sí, señor. ¿Hasta la cocina? Hasta a cocina. Sí. Voulles dar dous bicos. Como usted ha mandado. Eu teño que transformarme nunha señora galega. ¿Quieres ser unha cousa guapa como nós? Claro. Aí está. Aí está. Como ten que ser. Teño que aprender as cousas das que falades, como vos movedes. Eu o único que fajo é poñer potas a lume, quitar potas, comer, volver a lavar, volver a poñer potas a lume, volver a quitar, volver a comer, facer queicos, facer café, comelo, volver a... Eso é o pan nuestro de cada día. Todas as señoras levades un pañuelo ou metido aquí, Eu levo no bolsillo, corazón. sempre que levalo. Sí, eu levo sempre. Eu Pero, tamén. aínda que non estés acatarrao ni nada. Nada, pero Sí, pero- cae o pingo. Ti tamén o tiñas. Hombre, claro. É como unha arma oculta. Porque vamos a ver, o vellinho que é o primeiro que lle pase. O pingo. Que ele llevaba mal o pingo. pingo. O pingo no nariz. Sí, non xa, o pingo xa sei que é o pingo. É o primeiro que che pasa. Claro. Non son as enrugas nin nada, é o pingo. Bueno, esa está... As arrugas están moi agarradas Pero e non esas caen. non caen. Esas están pajadas aquí e non caen. Pero o pingo sí. E non notades, ai, doeme por aquí abaixo, vai chover mañá. Ai, sí tamén. Eso... Ok. Ok. E hai que ir andando así separados, non vos colledes do ganchete nin nada deso. Ai, sí, sí. Así, eu que? Ave María. A min deixadesme aquí detrás. No, pero nunca vemos. Non cabe, pero mira, vou así un pouco Ti diante. quedas detrás que Mira, con nós mira. non arraslas nada, filliña. Ti co vellinho non arraslas nada. Onde me levades? Pois levamos aquí arriba. A mini casa. Hai que andar sempre en zapatilla quentiña. Estes teño os pés máis quentes. Estou... A min gustame moito porque as señoras facedes moito... estos xestos así. É importante. Unha maravilla. Unha maravilla. E por que tedes sempre a manía de botarnos máis no plato? Para que non sobre na pota. Para que non con alimentarnos. Ai, non, é que hai que comer requente. A requente non sabe comer fresca. Daquela botas de mano. Come. Mira, eu xa estou copiando a postura de Teresa. Xa levo as mans detrás. Anda, Sí, Porque a min gustame as posturas que... esa gusta. Ai, sí. Esa, como é moi moderna esta, Basilisa, de poñer a man no... Teña españolete, non sabes? É daquela. É o truco. E podes enfundar rápido o pañuelo polo pingo. A señora xa tedes tempo para dedicarvos a... Ganchillo tamén. Fixen mantas, fixen colchas. Mantas son colchas, perdón. Fixen colchas, fixen puntillas para sábado. A ver, non caes, tu vas caer, E sodes como adiviñas, porque xa sabías que ele iba a caer antes de... Non, que estaba mirando para que non me leve un golpe Pero na casa. se unha abuela, unha señora di, vas caer, caes. Tu crees? Eu creo que sí, tedes capacidades Anda, que... coño. Douche medo, saber que tes ese superpoder. Ti non caes na nosa casa, cae na túa, na nosa non. Dante moito mareo. Home, se cae aquí, teño que chamar a ambulancia algo Este- la marinera. Es un Que me cae un gasto. home, que non sei que, teño pasou, que tuve que... É de onde é? Non sei. É como se chama? Tampouco. É que foi aí, pois entrou Pero aquí. sodes como a mafia. Aquí. Non sabemos, aquí non se sabe nada. Non caes, Desde aquí vedes todas as casas. Todo, tivemos todo varizo. Viejo cheguelle ben, a Berizo. Pero sabedes os veciños de cada de aquí, casa sí. e os nomes? Carai, Eu non sei ningún nome do meu veciño de frente. Bo, porque vos que vivides en pisos. Como están os mortos na... Non se vive dos outros. Porque nos nichos. Claro. Aquela casa de quen é? Que ti sabes os nombres de... Chamado do Greciano. Esa de... Este de aquí que se ve o cabanote de aquí, ese é de Beixa. É este que ten as ventanas para aquí é de Miguel. É este de aquí é de Ville. Aquela detrás é da Granja. Aí é de Fina da Chatarrera. Ai, che, por favor. Aí é de Fina da Chatarrera de toda a vida. Moi ben. Os chatarreros, Sí. punto. Tamén a mí me chaman Pero- Teresa dos Cucos. Sí, sí, Teresa dos sí. Cucos. De menos para lá, son Teresa de Puñal. De puñal. Sí. Sabes, Puñal. Dios, Teresa. E non che gusta máis, Teresa de puñal, é máis peligroso. Non, pero aquí son dos cucos. Non esos nomes tan guais que tedes, como non tedes
Redes sociales no teléfono, Facebook, Twitter... Volta outra vez, explícalle que é este que non me entende en gallego. Voy falar en alemán. Ich verstehe nicht den Telefon. Ich habe keine Ahnung. Non sei... Pero fala alemán perfecto. Tú vai lá. Tú alá, en Alemania. Tamén eu estuve na Suiza 3 días e non aprendi nada. Tíame o fillo do jefe. Tresina. Diña, que carallo queres? Beaucoup. Diña, o beaucoup xa o tiña en España antes de chegar aquí. Diña, pero que será? Merci beaucoup, moitas gracias en francés. Cortamos. Acabouse, temos o café malo leite quente, malo caique feito, e a tarde ímolo comer. E máis tomar o café. Hai que cuidarse que hai que coller forzas para contestar, para falar, para cantar. Ti estás vendo unha modernidade, porque é que isto de beber... E logo este é dos modernos. Isto é unha modernidade. Teresa, isto é moi moderno. Jope, tío, ves? Señora moderna, eres, tío. Este gesto de rirse así, eso gusta de mí moito. Ajá. Tomades café normal. Este café, pero café sin cafeína, non ten nin chicoria, nin torrefato. É café suave. Porque dicides moitas palabras... Raras. Sí. E palabrotas, e cousas que eu non entendo. Palabrotas nos Ainda non, as palabrotas ainda non sentí. Que dicides cando... Cantan os maleos, calquera cousa. Eita. E era que te digo, como o 26 do mes que ven temos unha foliada. Sí, temos unha xuntanza. Temos que ir cantar, a tocar, Até que che parece se entrenamos un pouco antes de ir. Pois colle a pandeirola. Colle a pandeira teu? Sí. Home, claro. Ven. Aire de La Habana, aire de querer, aire de La Habana, para no volver, para no volver, para no volver, aire de La Habana, aire de querer. Bravo! Que boas somos. Sodes boas. É que non saben de nós, non? É que non saben de vos. Eita, o detalle. Imos seguir aquí comendo cake, cantando un pouco, Non digo yo eles para que se vaya marchando. Nós vamos a seguir aquí cantando. Ai, pero é estupendo. Cantando e comendo un pouco máis deste cake. Sea pesquei fixen ben, sea pesquei fixen ben, durmo con ela na cama, ai la la, ai la la, ai la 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 la. As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia. Ai, comprou un chimpín novo. Hola, hola. Chamo Aurelia, esta é a miña casa. E, bueno, gracias por vir a esta entrevista da televisión de Galicia. Moito me gusta a miña televisión de Galicia. E o meu home pintou isto de celeste. Así vou subir por aquí. Pinto de celeste, de turquesa. Dixenlle, eu pinto así un color simpático. Non sabes que de alegría, color cian. Queres levar uns ovos antes de ir? Queres levar un pouco de cake? Queres levar os muebles? Queres levar a oralita? Queres levar os muros? Queres levar unha sal? Queres levar...